Esta semana falábamos do ben que o pasa na Asociación de Xubilados El Enjambre de Chantada. Asistimos ao cocido que esta asociación fai sempre polo Entroido. Pero como é un colectivo moi dinámico, as actividades que organizan non paran. Despois de descansar do Entroido xa está unha viaxe preparada. Será a costa e rematará en baile nunha discoteca, todo por un módico prezo. Decir que o 23 de marzo temos unha excursión, desayuno e comida de Sanxenxo e regreso á discoteca A Luna. Precio 14 euros. Quedan 12 asientos. Coche de 50 plazas e quedan 12. O que queira apuntarse, ben sabe onde ten que ir. Porque vai por orden da puntuación, ahora xa casi chegamos ao final. E despois xa quedamos po 18 de maio. Outra festa parecida. Pero daqui a lá ainda hai moito tempo de anunciala e de falar deso. E contamos máis ou menos cos mesmos socios que xa foron eles os que decidiron de facela. Como ven, esta asociación está moi viva, así que anímense e anótense para esta viaxe.